As certiñas son un doce moi fácil de facer e que gusta tanto a nenos como a maiores. ¡Imos comezar! Para esta receita precisamos 2 ovos, 400 ml de 240 gramos de fariña, 60 ml de aceite de oliva, 40 gramos de azúcar, 2 sobres de levedos, unha pizquiña de sal, un pouquiño de azúcar de vainilla e un pouquiño de manteiga para untar a tixola. O primeiro paso é mesturar os ingredientes líquidos. Os ovos. O leite. E o aceite. Agora imos peneirar a fariña. Cando xa temos a fariña peneirada, imos botar o azúcar, a pizquiña de sal, os 2 sobres de levedos, un por aquí, outro, e o noso azúcar avainillado. Unha curiosidade é que esta receita dá para 8 tortiñas. Agora mesturamos os ingredientes hasta que quede unha masa homoxénea. Seguimos mesturando ata que se desfagan os grumos. A nosa xa está ao punto, pero se queda moi espesa, botadelles un pouco de leite e se queda moi solta, botadelles farinha. Nos xa botamos a manteiga para que vaya derretindo, pero porque ten que estar o lume moi quente para que as tortiñas non se peguen. Agora imos botar a masa das tortiñas na tixola para que se vaya facendo. Agora que está empezando a burbuxear, temos que esperar a que todo este cheo de burbullas e damos a volta. E agora que xa burbulleou por todo, damos a volta. As primeiras son un pouco máis complicadas. Sí, pero despois collese o truco e xa sae mellor. Temos que esperar a que se faga polo outro lado e despois quitámolo para un prato. Xa temos aquí a nosa primeira tortiña. Non é que fora das mellores, pero ten unha pinta... Esta xa é a nosa terceira. E mirade que ben nos saíron as demais. Falta unha, pero é porque non podemos resistirnos a probalas. Están boísimas. Víamos que xa se estaban pegando as tortiñas, decidimos botarlle un pouco máis de manteiga para que non se pegara. Está botando a facer burbullas. Claro que sí, veña Carolina, saca. Que non están as burbullas por todo, non o bebes. Ah, vale. Agora, mentes Carolina queda a preparar tortiñas, nos imos a decoralas, que é a nosa parte preferida. Podedes poñer infinidade de cousas, tanto marmeladas, no noso caso da morodo, que nos gusta moito. Tamén podes poner xarope do sabor que ti prefeiras. A nosa nata, que está moi rica, podedes facela vos ou mercada, no noso caso. A nosa ten ata a nosa pegatiniña, 21 días co galego e máis. Se sodes máis artistas, podes decorar as vosas tortiñas con uns lápices deste estilo. Tamén podemos botarlle uns amorodos, cunhas froitas, sempre están ben. Tamén podes poñer un pouco de Kinder, que están boísimos. E como non, virutiñas, tanto de chocolate como de colores. Casitos dos 21 días co galego e máis. Imos aló, a decoralos. Agora xa estamos as tres. Imos botarlle os nosos ingredientes favoritos. Eu comezarei coa nata. Eu coa marmelada de amorodos. Eu esperaría que termine Candela porque tamén botarei de nata. Toma nata. Grazas. Eu agora pasarei cuns amorodos. Eu vou botar de xarope de chocolate. Eu lacasitos.
y telo. Ah, sí. Ahora voy a dar un poquillo de cor. Esto tiene una pinta. Uf. ¿Cómo nos vamos por, Pues yo ya acabé. Yo también. Pues íbamos a enseñarlas. Yo puse en marmelada de amorodos y la casitos haciendo un corazón. Yo puse en nata, un amorodo y un poquillo de chocolate. Mira qué buena pinta ten esta, ¿eh? Pues a miña ten amorodos, nata e un poco de cor por enriba con esas virutiñas. Mira qué bonitas. Ahora tenemos una sorpresa. Esta é a nosa sorpresa. Mirad, está genial. A nosa tortiña dos 21 días co galego e máis. A conseguilo todos. Aburriño.